Esta é a lembradeira actuación de hoxe. Pero antes, queremos que saibades que esta actuación é moi especial e importante para nós, xa que este é o noso último ano no colexo, e, polo tanto, a nosa última actuación para vos. Certo, este ano rematamos a nosa educación primaria e marchamos ao instituto. Por iso queremos dedicar esta actuación a todos vos, tanto os alumnos e alumnas do colexo como os mestres e mestras do centro. A nosa primeira canción é o tema principal de Piratas do Caribe, de Hans Zimmer. A segunda obra é a Pequena Serenata Nocturna, de Mozart, que xa escoitaste no programa de radio, pero que caímos a interpretar para vos en directo. E por último, un tema moi especial para todos, polo seu valor cultural, humano e histórico. Trátase do himno galego, con música de Pascual Veiga e letra de Eduardo Pondal. Un forte aplauso e grazas pola vosa atención. Thank you.
Contamos con vos. Un saludo muy grande e ata outra.